Dicía Cicerón que aprendemos non para a escola, aprendemos para a vida. Eu sempre digo que no instituto nos non formamos nin médicos, nin arquitectos, nin empregados de banca, nin empregados nas tendas, pero sí cidadáns e cidadás. É importante porque cando rematan o seu digamos que periplo no instituto, no centro, entran con 12 anos, saen con 18 e teñen dereito a votar. Eu penso que moitas veces tense en conta máis, por exemplo, a xente maior ou incluso os nenos. Este espazo da mocidade pois ten que reivindicar tamén o seu lugar no mundo. É certo que eles senten que non forman parte, ou polo menos é o que trasladan ao profesorado cando falamos, pois, digamos que en un momento así. A asignatura de oratoria ten esa sorte, permite unha relación máis directa entre o alumnado e o profesorado, porque se trata de falar, perderlle o medo e falar. E moitas veces fan chegar a nós esas inquietudes que teñen, esas inquedanzas que os teñen preocupados, pero porque eles ven moitas fallas no sistema, pero pensan que non van ser escoitados. Entón, a oportunidade que teñen de traer os representantes, de facer estes obradoiros, de traballar e de centrarse precisamente en estes aspectos en que poden aportar que aquilo que eles consideran que melloraría a vida en Narón, pero dende a súa perspectiva, que é unha perspectiva de mozos e de mozas, non é a perspectiva dun adulto, non é a perspectiva dunha persoa da terceira idade e non é a perspectiva dun rapaz pequeno, dun neno ou dunha nena que teñen outras ideas. Eu sempre digo cando preparamos esta actividade con vos que é o momento en que eles reivindiquen aquelas cousas que eles ven que non teñen unha correspondencia con que eles quererían para o seu concello. O que pasa é que creo que non teñen unha tribuna, non teñen un espazo onde poder expresar todas estas cousas. Eu penso que é moi importante que actividades como esta que levades a cabo, e nós temos a honra de facelo de aí 3 anos, primeiro con sistema online e despois xa en vivo e en directo ano pasado, reportan ao alumnado e reportan ao propio centro a sensación de que o alumnado é escoitado. Son máis sensatos, máis como diría eu, máis reflexivos do que a xente normalmente pensa. Teñen moito que aportar e a súa voz tamén debe ser escoitada. Porque, mira, eu teño contacto todavía aínda con alumnado que foi do primeiro ano, que foi así a cousa online, pero lles gustou. O feito de que vos tenes a oportunidade de abrir unha porta, sí quedou. E viron, ademais, que a nosa asignatura, a nosa materia, non é unha asignatura na aula, senón que ten unha proxección. Eu les decía estes días, o mércoles que tivemos clase con eles, que esta era a oportunidade de ver como a oratoria é un arma, é un instrumento básico para a colaboración cidadá.